Esta imaxe pode ser cada vez máis habitual. O cambio climático pode provocar nas nosas rías episodios dun grande aporte de auga doce, coa consecuente baixada da salinidade e a morte do marisco. Na procura dun berberecho máis resistente, a Xunta vai da man coa Universidade de Santiago nunha investigación que se está a desenvolver no CIMA, o Centro de Investigacións Mariñas asentado en Vilanova. Este proxecto xurdiu xa o ano pasado, comenzamos porque, todo leva un proceso para redactar o proxecto, buscar os colaboradores, e si, foi un pouco pola catástrofe que xurdiu o ano pasado. O berberecho é un dos bivalvos que máis sofre con as riadas, entón, eso nos decantamos por facer este proxecto con o berberecho. A investigación céntrase na obtención de marcadores moleculares que permitan logo obter estirpes de berberecho máis tolerantes ao descenso da salinidade. Cultivamos aquí unhas proxenies de berberecho e as vamos a someter a distintos test de salinidade. Queremos ver, cando morren ou como morren. Iremos recoller mostras que serán analizadas no Departamento de Xenética da Universidade de Santiago de Compostela, que colaboran con nós neste proxecto. Eles van a intentar encontrar eses marcadores moleculares. Despois validaremos eses marcadores que eles atopan en mostras de campo cando haxa riadas, e despois a idea é poder obter estirpes con eses marcadores que despois sexan máis resistentes a estes descensos de salinidade. Ese é o obxectivo final nun proxecto a 3 anos que acaba de botar a andar. Polo de agora, aquí no CIMA xa teñen 4.000 exemplares de berberecho que están sometendo a distintas condicións de salinidade. Exemplares da ría da Arousa e da desembocadura do río Anllóns na Costa da Morte, con características diferentes. Cultivamos os berberechos, os tivemos no criadeiro aquí que temos no CIMA, e agora fixemos, fai un mes pasado, no mes de outubro, un primeiro test para verificar cuáles serán as salinidades críticas. E, xusto hoxe estamos comenzando o test final, no cual estamos sometendo os nosos 4.000 individuos ás salinidades que nos decretamos como críticas. En un mes ou así eles van a morrer, e despois, mandaremos todas esas mostras á xenética e eles comenzarán a súa parte de análisis. Esta primeira fase no CIMA vai acabar agora nun mes. Unha vez rematados os traballos de laboratorio, a investigación preténdese trasladar a campo en condicións de baixa salinidade. Verificaremos tamén se hai berberechos que resisten e teñen esos marcadores xenéticos. E despois o que faremos tamén é buscar na natureza individuos que teñan eses marcadores e os vamos a intentar reproducir para ter proxenie con eses marcadores e que despois, cando os levemos ao medio natural, consigan sobrevivir mellor a riadas. O cambio climático, explica a investigadora, tamén está detrás da perda brusca de salinidade porque a maior temperatura da auga os procesos críticos sempre son máis rápidos. Cun investimento de 174.000 euros neste estudo tamén está a colaborar a Federación Galega de Confrarías, así como mariscadoras de Vilaxoán, Moaña e as da Lonxa de Campelo, que engloba as de Raxó, Pontevedra e Lourizán.